Medio milleiro de motos tomarán a Pobra esta fin de semana para participar na novena edición da concentración moteira sen frenos. Trátase xa dunha cita consolidada no calendario deportivo da comarca que atrae gran cantidade de visitantes. Xa é unha concentración que xa ten certa tradición, se está consolidando, está bastante, xa a xente conta con ela, non? E, bueno, sempre proporciona o ambiente dese fin de semana da Pobra pois un plus de actividades de todo tipo. Dinamiza moitísimo o aspecto lúdico, festivo do fin de semana, porque teñen un pouco de todo, desde comidas, xantar, cea de confraternidade, ata concerto, disco móvil, exhibición, xogos, rutas. Dará comezo o sábado ao mediodía coa apertura das inscripcións na Praza Segundo Durán e a sesión Bermú a cargo do grupo de rock Mad Martin. Ás 4 comezarán as exhibicións e a posterior ruta ata Ribeira, que concluirá outra vez na Praza Pobrense. Ás 4 comezará a Escuela de Pilotos de Ikerik Racing, que farán a súa exhibición aquí na plaza. Ás 5:30 sairemos á ruta de Pobra hacia Ribeira, dando a volta por Aguiño, e teremos unha pinchada no bar Campiño. Voltaremos á praza, haberá un show de lavamotos ás 8 e ás 8:30 comezarán os xogos moteiros, ata ás 10 que teremos a cea no centro social, e ás 12 empezará a discoteca para facer a festa aquí para todos os existentes. Xa o domingo os participantes realizarán unha ruta que sairá ás 11:30 da Pobra para percorrer Boiro, Lousame, Noia e Ribeira, onde disfrutarán duns pinchos no restaurante Valverde. De volta na Pobra terá lugar un xantar de confraternidade no que se procederá ao sorteo de agasallos e entrega de premios.